Pues están aquí ensayando as gañadoras de Canta con Ames. Bueno, son varios ciclos que teñen que ver con concursos, con primeiras oportunidades, que despois, pues, en galas como esta, en citas como esta, citas festivas, pois que mellor que tirar do talento local, do talento participativo nestas campañas e darlle protagonismo. Falaremos tamén despois coas gañadoras de Canta con Ames. Imos falar co alcalde, pois na súa segunda casa, ou primeira, non sei, do Concello de Ames, aquí en Bertamiráns. Blas García, moi bons días. Hola, bons días. Primeira ou segunda casa? Por horas, por tempo de horas. Por horas lectivas, primeira. Primeira, non? Por horas de descanso, a segunda. Imagino. Bueno, todo listo. Todo listo sí, para todo un dos platos fortes, o último do 2024, claro. Sí, todo listo. Antes estuvemos por aquí, estuveron preparando, estuveron traballando as alfombristas, que ademais tamén é tradición que a primeira alfombra do ano ou a última do ano se faga en Ames e... Pedazo de alfombra, Pedazo de alfombra, sí, un bo traballo. Nós ademais apoiamos fai moito tempo o traballo das alfombristas de Ames, lóxicamente, pero tamén das alfombristas en xeral, desta arte tan bonita, porque ademais que este ano celebramos con esta alfombra que vai a entrar na UNESCO, non? É recoñecida pola UNESCO polo bo traballo que fan. Canta xente fixo esta alfombra? Pois onte estaban, ademais de varios sitios, esta parte de Ames, estaban de Ponteareas, de Moaña, de Rianxo. Pois igual había 30 personas. Cuidado. Oye, bo traballo, hai que felicitar bo traballo porque, pois eso, bonito ese traballo que fan e que vai gañando logros e recoñecementos. Como está indo Nadal? Pois o Nadal vai ben, a verdad que ademais nos acompañou o tempo, tuvemos esa pequena incidencia que tivemos que suspender o mercado de Nadal porque, bueno, non había moita afluencia de postos, pero, bueno, reconvertímolo, creamos unha actividade nova para os nenos e as nenas que vamos a traer o tren a Ames, o 3 e o 4, vamos a ter o tren en Villadoiro e Bertamiráns para que podan os nenos e as familias podan ir xa a visitar os reis que van a estar nos pabellóns ou dar unha volta polo noso concello. Apalpador, Papá Noel, Reis Magos, actividade cultural que frenética durante todo o ano, con actividades que naceron e que van ter continuidade, pasa pola miña mente monólogos, etcétera, e tamén cultura local. Sobre todo, si, o que fixemos neste Nadal e o que facemos sempre é centrarnos un pouquiño na cultura local, nos grupos tradicionais de aquí e nos coros que temos aquí en Ames, que é o que faremos os festivais con eles. Pois xa fixemos o de música tradicional e faremos en Reis o das corais que temos aquí no concello, non? Aproveitando, e dicías ti antes, non? Enganchando co de Canta con Ames e Baila con Ames, pois iso, apoiar tamén o produto local, apoiar o talento que temos aquí no noso concello, que é moito e moi bo ademais, entonces darles oportunidades sempre pois para que actúen. Aquí a verdade é que traballamos moito con eles no verán, temos esa subvención que fixemos, que nós lle chamamos subvención en especies, que aparte de apoiar, por exemplo, as comisións de festas, o que facemos é que contratan aos grupos locais para actuar nas comisións, nas festas patronais que temos en cada unha das parroquias, bueno, sempre traballando con eles e dando unha oportunidade. Este tipo de iniciativas, tanto o ámbito cultural, que fai que a xente saia, vai ao teatro, vai aos diferentes espazos culturais que ten o municipio, as propias festas, este acto de hoxe, está moi ben sellados á dinamización comercial, isto é así. Falábamos hai un instante con Ramón Cordido e Jorge López, expresidente de SEA, estaban contentos, estaban felices das actividades colaborativas, as que tamén axuda a difundir o concello, que forman parte pois dunha maneira máis persoal da propia SEA. Isto faixe polo concello. O concello forma parte dun entramado importantísimo de Ames. O concello de Ames é un concello xoven, un concello dinámico, un concello con 2 núcleos de poboación, un rural moi grande e cun comercio e unha hostelería moi potente, e cada ano mellor, ademais. Non vemos como cada ano esa calidad comercial e esa calidade da hostelería sigue medrando. Moita xente, parece mentira ás veces, non? Pero é certo que hai moita xente xa de Santiago, que é o referente comercial de toda esta comarca. Moita xente de Santiago está vindo a Villadoiro e a Bertamiráns a comprar,
e a hostelería. É certo, pois temos unha hostelería moi boa, cada vez está modernizándose máis, non? E moitas das actividades que facemos as facemos precisamente para axudar ao comercio, non? O comercio e a hostelería son a economía local máis importante que temos. Pasaron moi mal na pandemia, moitas destas actividades que facemos agora, as prebadaladas, canta con ames, baila con ames, son, todo isto que facemos, pois, moitas delas ou naceron ou tiveron un impulso definitivo a través da pandemia, non? Porque o pasaron moi mal nese momento, e se o comercio local o pasa mal, a economía local o pasa mal, co cal temos que apoialo. E a cultura para nós é algo innegociable. Nós, ademais... E vostede leva esa área, non? Festexos e cultura. Sí. Pero, bueno, a cultura é algo que nunca podremos facer recortes nalgúnas áreas, se é necesario facelos en algún momento dado, pero hai áreas que son que están blindados, servicios sociais, educación e neste concello a cultura, porque a cultura vai moito máis alá, non só é unha que sirva para dinamizar tamén o concello, sino que a cultura sirve para dinamizar as persoas, e iso é moi importante, non? Moi importante que a xente lea, que a xente vexa teatro, que a xente vexa danza, que a xente escoite música, é moi importante porque a cultura é liberdade. E nós o que queremos é ter un concello libre, un concello con persoas que vivan esa liberdade e que non se sintan amedrentados por nada, e máis nestes tempos que vivimos, nos que, bueno, hai certas ideoloxías por aí que buscan é precisamente o contrario, non? Menos cultura para eles ter máis éxito e máis representatividade. Comparto esa filosofía. Remata o ano con cantos habitantes o Concello de Ames? Superamos unha barreira aí? Según o censo, é que sempre o censo sempre vai un ano atrasado, non? O censo actualizado e regularizado a 1 de xaneiro do 2024 é de 32.800. O censo real que temos agora mesmo, do empadronados en Ames, hai que facer sempre uns filtros aí, sí, non? Que fan no departamento, pero estamos nos 33.000 habitantes. Superando. As expectativas que temos en Ames é de seguir crecendo por varias razóns, porque sabemos que as expectativas de vivenda e de promoción de vivenda están aí, sabemos que vamos a manter servicios que son fundamentais para isto, como é a conciliación familiar, sobre todo dos nenos, pero tamén estamos traballando en algo que é moi importante hoxe en día, que é a conciliación das persoas maiores, que é un problema que temos as familias, donde nosos pais, nosos avós, hoxe en día igual non temos onde deixalos chegadas certa, non hai centros de días públicos, non hai demasiada oferta de residencias públicas, e estamos traballando na creación dun fogar de atención ás persoas maiores nun centro de día municipal onde podamos empezar a dar servicio a que as familias podan conciliar coas persoas maiores. Interesante tamén. Rematamos este ano 2024, pois supoño que haberá que facer balance, cousas das que se sinte moi satisfeito, cousas das que, bueno, sempre un poido facer máis, non saiu polo burocracia e por cuestións varias. Entre as súas preocupacións está a humanización do Milladoiro, foi o que máis lle quebrou un pouco? Non sei. Non, porque é algo normal. Cando eu fui concelleiro de obras antes de ser alcalde, e como concelleiro de obras vivín situacións moi similares, non a tan alto nivel, porque non é o mesmo unha obra que poder facer nunha parroquia de 100.000 ou 200.000 euros que unha obra de 5 millóns de euros casi como esta, que afecta a moita xente, pero teño que dicir que non me quitou o sono nunca, porque teño a seguridade que esta obra se vai a executar ben, e unha vez que este executada vai a dar un resultado óptimo, vai a cambiar, xo dixen moitas veces, o Milladoiro que coñecemos hoxe en día, 2024-2025, non vai a ter nada que ver co Milladoiro que vamos a coñecer a partir de 2027. 28-29 vai a cambiar totalmente. O que se me quitou o sono este ano, teño que dicilo, e ademais me lembro moitas veces, foi ese problema dese virus que tuvemos no colexo de Bentín no mes de maio. Teño que dicir que non pasei un bon momento, nin a concelleira de Educación tampouco, porque, bueno, por un lado ves que hai moitas familias, ou moitos nenos, sobre todo as nenas, para as familias tamén, que teñen afectados por unha enfermidade que en principio se lle achacaba aos alimentos ou ao menú que deran
nos comedores escolares, co cal, se eso se confirmase, pois sin ter certa responsabilidade tamén, non? E despois, bueno, pois todas as probas que se fixeron indicaron que non foi así, pero bueno, ao final pasase un mal momento. Eu que temos fillos pequenos, eu teño un neno de 8 anos, pois tamén sei o que se sinte cando está enfermo, non? E foi o peor momento do mandato deste ano, sin dúbida. Bueno, que afortunadamente pasou e quedou para esquecer precisamente. Falaba antes do cambio da transformación do Milladoiro con ese proxecto de humanización, e aquí xa avanzou e agora se van materializando, vamos coñecendo novas de un cambio que vai máis alá desa humanización do Milladoiro, con infraestructuras clave para convertir o Milladoiro nun pobo aínda con máis servizos, nun área con máis servidumbre, non? Sí, Milladoiro é o núcleo máis grande do concello e é certo ás veces cando os propios veciños, algúns dos veciños din que se sinten un pouco marxinados polo concello, non é así, non é certo, quizás sea pola distancia, non estamos, o concello está físicamente en Bertamiráns, pero Milladoiro para nós e para min como alcalde é o principal núcleo do concello e polo que temos que apostar e estamos apostando. A humanización, un investimento de 5 millóns de euros. Ahora, a principios de ano, vamos a sacar a licitación o complexo deportivo, o novo complexo deportivo. Estamos falando dunha piscina de competición de 25 metros con todos os medios modernos que hai, sauna, gimnasio. Estamos falando dun investimento de 8 millóns de euros. O centro multifuncional, rematado, tiña que estar rematado, pero vamos a rematar este ano con un investimento de máis de 1 millón de euros. Mais despois outra serie de actuacións que se están facendo, non? Política de vivenda, crear máis vivenda pública en Milladoiro, bueno, moitas cousas as que estamos facendo, que é o que dicía, Milladoiro, cando falemos aquí no 2026 para o 27, que pasa rápido, alcalde, isto está aí. Estaremos falando de outro Milladoiro. Porque cando entran a máquina en sí mesmo, cando vemos esa parte de obra máis voluminosa, máis aparatosa de maquinaria e demais? En Rosalía están xa, sí. Tampouco é un traballo de maquinaria grande, no? Cando entren a asfaltar, vale, único, pero agora cambiar as cunetas, pican, cambian a beira rúa. E no que respecta ao complexo deportivo, pois eu espero que a finais deste ano, mediados deste ano, finais empecen as obras deste ano do 25, igual que no centro multifuncional. Perfecto. Que balance fai deste ano, alcalde? Sendo sincero, recapacitando do bo, do menos bo, do que se fixo, do que quedou pendente. Mira, vou decir unha frase que digo a sempre os meus compañeiros e compañeiras conocen a de sobra, pero é así, que gobernar conleva a tomar decisións, e cando tomas decisións non sempre acertas. Cometemos erros durante este ano, sí. Eu cometo erros, ás veces, falábamos antes, non? Cando chegas á casa, faz un balance do día, moitas veces chegas con unha frustración terrible de dicir, isto que parece unha minucia, tiñamos o que ter resolto xa, e ao mellor tardas unha semana en facelo, pois precisamente por eso, pola burocracia, porque cometemos errores, sí. Pero eu fago un balance positivo, fago un balance de moito traballo, dun traballo ademais convencido do que estamos facendo todas os concelleiros, e iso é importante, non? Tamén cando chegas á casa e dis, bueno, fixen o que puden, non escapei as milas responsabilidades e fui responsable co meu traballo, pero bueno, este ano non quero estenderme, pero fixemos cousas tan importantes e tan novidosas moitas veces como, que non a poñemos en valor, como crear unha empresa municipal de auga, arrancar a empresa municipal de auga que arrancou no mes de abril, e podo dicir que ningún veciño, ninguna veciña de Ames notou a diferencia de que a xestión dunha empresa privada a unha empresa pública, pero si nós o estamos notando, e eles o van a notar en medio plazo. En que o van a notar? Que eses 300, 400 mil euros de beneficio que se levaba a empresa privada e as levaba para eles, como era empresa normal, estes van a quedar en Ames e vamos a acabar investindo en Ames e van a acabar beneficiando a todos os veciños e as veciñas. Pero fixemos outras moitas cousas, aprobamos un orzamento na situación que estamos, non? Porque ao final
por un lado nos critica a oposición de que somos un goberno en minoría, que é certo, a realidade está aí, pero este goberno en minoría fixo máis cousas nun ano que algúns gobernos en maioría. E iso ás veces non quita estar en minoría que non podas facer cousas, o que tens que ter voluntade de querer facelas, de traballar e sobre todo ter a capacidade de sentarte a falar cos representantes políticos para poder chegar a acordos. Aquí sacamos cousas que non se tocaban desde o ano 2011, por exemplo, como unha ordenanza fiscal para o sistema de conciliación. Iso era tabú aquí, iso non se podía falar deso. E conseguimos aprobar un regulamento subindo os prezos, adaptándose aos novos tempos, algo estando en minoría, que creo que ten moito máis valor, pero bueno, fixemos moitas cousas que non me vou agora Poñemos un longo etcétera, ¿no? A pormenorizar, están aí, cada un, todos os departamentos se fixeron cousas, se fixeron ademais, que eu creo que é unha cousa que destaca de Ames, son algunhas das políticas novidosas que facemos, prevención de incendios forestais, somos o único concello de Galicia que ten este plan de prevención de incendios forestais, programa de saúde mental municipal, bueno, unha serie de políticas que outros concellos copian de nós e a verdade é que nos sentimos orgullosos cando vemos que as implantan ou non lo din outros concellos. Bueno, van chegando veciños, veciñas, xente abrigada, o día está para abrigarse, pero estamos, pues eso, a piques de vivir as prepadalas, ímolas sentir, ímolas vivir tamén en directo, e tamén nas nosas redes sociais. Xa para rematar, como pasa a noite de fin de ano o alcalde? Mira, vou a contar o que falaba antes da conciliación, non? Tiñamos reservados fai un mes e pico, íbame a ir ca familia, coas miñas fillas e co meu fillo, xe, teño dúas mulleres e un neno pequeno, e ca miña parella nos íbamos a ir afora, nos íbamos a ir uns días a Portugal. Sí. Pero, bueno, por esas cousas familiares, meu pai, bueno, se puxo un pouquiño pachucho, e, bueno, ao final tuvemos que cancelar todo. E non sabemos, a día de hoxe, podoche dicir que non sei o que vamos a facer. Bueno. Sinceramente o digo, creo que vamos a cenar na casa de meus sogros, creo, pero non estou seguro. Bueno, sen plan, sen moito plan. Todo o plan que tiñamos previsto un mes pa aquí se nos queu, pero bueno, ao final é que o importante é que todo saia ben, pasalos en familia e o mellor posible, e bueno, habrá outras etapas e outras épocas para poder sair. Mandamos un bico ao seu pai, que se mellore e demais. E xa a derradeira, que sempre que estamos facendo programas por aí, estamos nunhas datas moi máxicas, porque nos visita o Palpador, nos visita Papá Noel, eses seres máxicos, e a piques tamén de recibir as súas majestades de Oriente, que aqueles que temos máis anos, pois levan máis tempo con nós, por decirlo de alguna forma, xunto co Palpador, non? Lembra algún agasallo que lle trouxeran as súas majestades de Oriente e que, lembrando ese agasallo, aínda se emociona a día de hoxe xa... Eu creo que seguramente non vou a ser nada original, pero eu creo que a primeira bicicleta que tive... A bici, sí. Creo que non serei único seguramente, pero creo que a primeira bicicleta que tuve para min significou moito e acórdome dese día. Vou tamén dicir, a min gustame decir a verdade, vou a dicir outro que non queda moi ben, pero vou a dicir, un ano que me trouxeron unha escopeta de balíns. Que tamén era... Que, cuidado con esa agasallo, trouxeme moitos problemas. De balíns, a medio prazo trouxeme problemas. Sí, porque eso había que utilizala con sentidiño, Douseme un día por disparar así, non calculei ben e fastidiei as persianas de miña nai na casa. E as sábanas, pero sí, a bici, eu creo que a bici é o regalo por excelencia, non? Bueno, dunha xeración, alcalde, que estivemos falando co seu homólogo en Padrón, foi unha videoconsola, claro, dependendo da idade que se lembre da infancia. Coa miña idade, se temos nenos, non había tanta tecnoloxía. Xa pensas tamén máis na ilusión que lle fai, ás veces nos fai máis ilusión a nós algúns regalos que lle chegan, que lle traen os reis aos nosos fillos, non? Ou as nosas fillas. Eu creo que cando abres os paquetes pola mañá, cando están abrindo os paquetes pola mañá despois de chegar os reis, son de reis. Sí, son de reis de toda a vida. Papá Noel moi ben, aquí dámolle moito cariño cando ven, e os recibimos cos brazos abertos sempre, pero os que somos da miña xeración
somos de Melchor, Gaspar e Baltasar. E iso cando están desempaquetando pola mañán e estás vendo a cara que poñen, eso, eu creo que iso non hai nómina que pague. Sí, a verdade é que sí, é un momento máxico en toda a súa expresión. Feliz ano, alcalde. Feliz ano para toda a corporación. Graciñas por convidarnos hoxe aquí a primeira vez que facemos radio en directo dende o Concello de Ames. Sí que estivemos en outros formatos, pero así implantados aquí co noso set de radio. A verdade é que é un concello o que temos pegado a todos os niveis, o temos moi presente. Facemos radio no día a día dende a capital galega, pero temos que facer máis radio dende aquí. O sea, que 2025 gallá podamos visitar o Concello de Ames cos micrófonos para facer radio en directo, en compañía das múltiples actividades que se fan aquí. Tal. Pois nada, agradecervos a vos o vosso traballo. Casi faría agora unha entrevista preguntándoos a vos que tal este ano de implantación aquí, desde que chegaches, seguro que ben. É positivo, é positivo. O traballo sempre ten os seus froitos e eu que podo constatar é que traballades moito, traballades ben e seguro que este ano vai ser o paso e un pulso para os vindeiros anos para consolidarlos. Estamos en minoría tamén, non estamos en minoría. A ver se vamos ampliando tamén o equipo. Eu agradecervos o vosso traballo, agradecervos o vosso apoio, o vosso recoñecemento e, bueno, aproveitar tamén para felicitar a todos os ointes da Radio Líder, sexan ou non sexan de Ames, non vamos a discriminar a ninguén, que pasen unha boa noite de fin de ano, un mellor comezo de ano e o que lle desexo sempre nestes casos para todo o mundo que é felicidade no 2025. Pois igualmente, alcalde, graciñas. Seguimos adiante, 11 e 14 minutos en directo neste 31 de decembro.